Benvidas e benvidos unha vez máis ao Instagal. Esta semana escollemos unha palabra que non deu moita variedade, pero sí moita participación, así que, como sempre, moitas grazas antes de nada. Comezamos polas máis populares, que esta semana non son moitas, pero hai que comentalas. Como calquera podería predicir, cesto, que foi a palabra que puxemos de exemplo, foi a máis popular con diferenza. Pero, en realidade, o cesto é unha derivada de cesta, que tamén foi unha das que máis veces nos enviastes. A forma cesta foi primeiro e del naceu o masculino analóxico do que tamén falábamos na análise da semana pasada. Iso de leira, leiro, agra, agro. En este caso tamén se cumpre o dos tamaños do que falábamos, porque nun principio o cesto sería máis pequeno que a cesta. Tamén nos chegou con seseo, por suposto, sexto, pero a verdade é que nos chegou só en masculino, ninguén nos mandou a sexta. E tamén nos chegou cestón e cestiña, que ven sendo polos tamaños, non? As outras dúas populares, canastro e canastra. Neste caso, a forma canastro naceu primeiro, pero consérvase ese significado de que o canastro é máis pequeno que a canastra. E do resto de variantes deste termo imos ir falando. Pero antes queríamos destacar que canastro tamén denomina un hórreo. En principio, un hórreo pequeno é construído tamén con bimbio, pero isto evolucionou e logo pasou a denominar o hórreo en xeral nalgúnas zonas. Castelanismos. Capacho non é termo do galego, aínda que sí que é certo que aparece nalgúns dicionarios antigos. Canasto, canasta e canastilla. Poderían ser variantes de canastro, pero non son termos do galego. E capazo tamén é un castelanismo. Houbo algúns termos que poderíamos dicir que descartamos porque se refiren a un recipiente, pero non é un cesto propiamente. É o caso de canada, que para quen non o saiba é un recipiente de latón, de balde, de barreño, por suposto de caixa, e tamén de caldeiro, pero aquí temos que dicirvos que grazas por este termo porque igual é unha das próximas palabras que vos propoñemos. Temos outras dúas que non constan. Canacho. Será un híbrido espontáneo entre canastro e capacho. E banasto, que supoñemos que é unha variante de canastro, claro. Outros termos que recibimos e que son sinónimos de cesto, dunha maneira ou doutra. Carabelo, cesto con asas para levar no brazo ou cesto para as troitas dun pescador do río. Tamén nos chegou carolo, mega, muñico, chegounos tamén paxe e pexo, que pexo non consta, pero supoñemos que é unha variante. Chegounos tamén panela e chegounos mesto. E tamén canistrelo, que non nos chegou a forma canistrel, pero tamén existe. E refírese a un cesto pequeno de bimbio que ten unha asa por riba. E aquí hai curiosidade porque todas as persoas que nos escribiron con este termo nos escribiron desde a línea. Tamén nos chegou seira e seirón. O seirón sería unha seira grande, claro, pero tamén podería denominar unha cesta que se emprega para levar cousas en riba dunha besta, por exemplo, ou unha cesta usada como berce para levar os meniños. Desta vez volvemos botar algunhas en falta, entón non queríamos deixar sen comentalas. Son coleiro, que é o cesto utilizado na vendima, esporta, que é unha cesta cóncava con dúas asas, goxo, que é un cesto grande e fondo, patela, que é a cesta na que adoitan levar as peixeiras o peixe, e o queipo, que é un cesto pequeno de forma cadrada. E con isto rematamos, breve pero intenso, Moitas grazas por participar, por ver esta análise e, por suposto, por seguirnos nas nosas contas. Prestade atención ás nosas historias nestes días para ver que termo vos propoñemos e vémonos a semana que ven. Chao, chao!